Numerosas incidencias, pero de pouca gravidade. E o balance que, polo de momento, deixa o paso da borrasca Ingrid por Pontevedra, o Salnés e o Barbanza. Os fortes ventos e as intensas chuvias que acompañaron o temporal fixeron traballar a re os servizos de emerxencias. Que tal? Moi boa noite. Repasamos outras novas en titulares. O PSOE de Rianxo solicita ao Concello a toma de medidas para incrementar a seguridade. Ademais da redución da alta sinistralidade, demandan máis presenza policial en zonas conflictivas. A Asociación de Hotéis de Pontevedra cifra nun 95% a ocupación dos seus asociados co gallo dos Premios Feroz. O colectivo celebra estes eventos que reforzan, din, a desestacionalización do turismo. Meaño habilita un aparcadoiro para 60 vehículos no centro da vila. Está pegado á rúa Herminia Fariña, facilitando o aparcamento aos usuarios do Concello, do Centro de Saúde ou do Colexio. Galicia Calidade preséntase en Fitur. A Xunta lanzou hoxe a súa proposta turística, incidindo no enorme potencial da nosa comunidade. Dous alumnos do Centro de Formación Profesional Divino Maestro da Pobra participan no programa Erasmus Pro. Ampliarán a súa experiencia laboral nunha estadía de 4 meses en Madeira. Estamos nas novas do día, comezamos. Ingrid deixouse notar con forza en Pontevedra e na comarca do Salnés. Durante a noite, o paso da borrasca deixou múltiples incidencias, como árbores, cables da iluminación e postes caídos ou colectores desprazados. Na cidade pontevedresa cabe destacar o derrube parcial do muro da antiga fábrica de Malvar, no barrio de Mollabao. Os cascallos caeron á beirarrúa e foi precisa a súa retirada. O vento tamén provocou a caída á vía pública de chapas de edificios. Foi o caso do Colexio San Francisco e dos depósitos do Porto en Vilagarcía ou do Hospital Montecelo tamén en Pontevedra. Aquí os danos que provocou unha fachada ao forte vento non afectaron a asistencia, aínda que si foi preciso redireccionar os tránsitos dende o canellón de acceso ao servizo de rehabilitación por outras portas do hospital. Bombeiros, Policía Nacional e Policía Local colaboraron co persoal do Servizo de Mantemento e de Seguridade de Montecelo para subsanar as incidencias. Para facelo foi preciso traballar dende a planta superior do hospital, que acolle os sistemas de climatización. Xa pola tarde en Vilagarcía cabe destacar a rotura do arco metálico que sostén o nome de Praia de Compostela, no Parque da Compostela. A rotura e risco de caída foi sinalizado pola Policía Local. Tamén se deu aviso aos servizos municipais para a súa retirada. Esta mañá, a concelleira responsable da Seguridade Cidadá en Pontevedra recoñecía que a noite foi complicada para os efectivos de emerxencias da cidade. O forte vento e as intensas chuvias provocaron un regueiro de incidencias en todo o municipio, iso sí, de pequena entidade. Que foi unha noite, intensa de vento e choiva, pero a pesares diso, pois a cidade está soportando, temos que decir que bastante ben, os temporais deste ano. Afortunadamente, esperemos que siga así, e tivemos moitas incidencias porque, como digo, ventou moito e choveu moito durante a noite, pero todas foron incidencias menores, sen maior repercusión nin gravidade. E a borrasca Ingrid deixou tamén un regueiro de incidencias ao seu paso polo Barbanza. O forte vento arrancou un árbore de grandes dimensións no colexio Grupo de Ribeira, que bateu contra o edificio da antiga comisaría. Afortunadamente, o desprendemento produciuse pola noite cando as instalacións estaban baleiras. As clases desenvolvéronse con normalidade durante toda a xornada, aínda que os nenos non puideron sair ao exterior. A chuvia e saraiva estivo detrás de numerosas incidencias nas estradas con varios sinistros, entre eles un accidente múltiple na autovía entre Brión e Noia.
A comunidade educativa do Colexio de Rubiáns en Vilagarcía xa está ao límite. Denuncian a indiferenza total da Consellería de Educación ante as súas reclamacións para conseguir un cambio de horario no centro. Unha situación que cualifican como insostible cando están ás portas do período de matriculación para o vindeiro curso e cando está a piques de cumprirse un ano dende que a AMPA solicitou unha xuntanza con Educación para solucionar, din, a discriminación que sofren respecto ao resto de centros da vila. Insisten en que o horario actual de 10:10 a 3:10 é imposto para facer cadrar o transporte escolar está a provocar problemas ás familias á hora de conciliar e a saúde dos nenos, que case non contan con tempo para poder comer. Aseguran que a pesares dos seus múltiples intentos para trasladar a educación a súa situación, non foron recibidos en ningún momento e nunca recibiron unha contestación por escrito. Dende a comunidade educativa de Rubiáns apuntan que contan co visto bo de mobilidade, polo que só sería necesaria a autorización de Educación para mudar o horario do colexio. Alertan ademais de que esta problemática está a facer que o centro perda alumnado, con familias que buscan alternativas e novos alumnos que desbotan a opción de Rubiáns polo horario establecido na actualidade. O PSOE de Rianxo vende solicitar unha xuntanza co alcalde para analizar cuestións de seguridade no municipio. Ademais da alta sinistralidade en algúns puntos de estradas autonómicas, os socialistas amosan a súa preocupación ante o incremento da inseguridade cidadá. En materia viaria, os socialistas inciden na autovía do Barbancea nas estradas de titularidade autonómica ao seu paso polo concello, especialmente nos treitos que rexistran maior sinistralidade. Ademais do tramo entre Taragoña e o límite co concello de Dódoro na vía de alta capacidade, chaman a atención sobre as numerosas incidencias rexistradas no cruce de Taragoña e Muiños na AC305. Cales son as situacións que vai a acometer a Xunta de Galicia en esas obras que anunciou con respecto a ese tramo que lle corresponde ao Concello de Rianxo, e que teñamos a tranquilidade de que se van a facer e a cometer as actuacións que lle correspondan para garantir realmente a seguridade á xente que pasa polo noso concello. Outros dos puntos que destacábamos era o cruce comúnmente chamado cruce de Muiños, e que xa levamos moito tempo sin o semáforo activo. É dicir, a discusión non é se o semáforo ten que estar activo ou non, o que temos que poñer encima da mesa é que se non é viable ou o concello entende que non é interesante para o noso concello que aí haxa unha forma de regular o tráfico, bueno, pois que nos presenten un informe onde digan que eso técnicamente pois non é viable e que ese cruce se pode xestionar perfectamente sin semáforo. Durante a reunión, os socialistas plantexarán tamén a necesidade de artellar medidas a nivel municipal para incrementar a seguridade cidadá, demanda maior presenza policial en zonas conflictivas. Que hai puntos conflictivos que toda a veciñanza o sabe e todo o concello sabe que temos que poñer o foco de atención en eles. Nós se dixemos nun pleno 3 puntos moi importantes que hai no noso concello. Unha é que o sabe todo o mundo, que é esa famosa calle dos Parches, onde hai unha ocupación dun edificio, e o que lle reclamamos neste caso ao concello e á policía local é que se incrementa a vigilancia sobre esa zona, así como outros puntos onde sabemos que se está executando accións e actividades que non corresponden ca seguridade veciñal. Falamos do trapicheo e creemos que temos que ser intensos en esas accións e darlle a tranquilidade, insisto, unha vez máis á veciñanza de que a labor administrativa se está executando de forma correcta. A xuntanza terá lugar o próximo 3 de febreiro. 17 días despois, recalcan os socialistas de que presentarán a súa solicitude. Nos gusta, nos encanta de que nos conceda esa reunión, pero consideramos que os plazos podrían ser un poquinho máis cortos porque, entre outras cousas, creo que hai interés para a veciñanza que se poida solventar esta situación. Os hotéis pontevedreses roldan esta fin de semana o 95% de ocupación. Os premios Feroz tamén teñen impacto neste sector, máis que satisfeito coa pegada desta cita na cidade, e confirman a importancia destes eventos para desestacionalizar o turismo. A Asociación de Hoteleiros da cidade asegura que probas deportivas, congresos e eventos de todo tipo, sumados ao Camiño de Santiago, fan que para o sector hoteleiro pontevedrés non exista a tempada baixa.
A dúcia de hotéis de Pontevedra que pertencen á Asociación de Hoteleiros da cidade están ao 95% da súa capacidade. Os premios Feroz tamén deixan a súa pegada neste sector. Los hoteles en la ciudad con Feroz ha sido un éxito desde el primer momento, desde el primer año. No solamente los 2 días de gala, que son realmente los más importantes, sí los días anteriores, inclusive los meses. En el hotel, particularmente en el que dirijo yo, están viniendo desde el mes de octubre eventos, reuniones con directores de cine, con sobre todo los participantes más importantes que se van a llevar a cabo en los premios. Pero dende a asociación matizan que o que está a acontecer cos Feroz é só un exemplo do dinamismo que vive o sector na cidade nos últimos anos. Algo que comezou, aseguran, co primeiro gran evento de triatlón que acolleu Pontevedra. La ciudad estaba prácticamente muerta antes de empezar Semana Santa y prácticamente muerta después del verano. Yo creo que el punto clave fueron el campeonato de triatlón, el primero que tuvimos. Ese nos sacó prácticamente de la ignorancia de Pontevedra en el mundo, ¿no? Deste xeito, Patricia Sierra destacou a importancia destes eventos para desestacionalizar o turismo na cidade. Los eventos siempre van a desestacionalizar la ciudad y es lo que llevamos haciendo desde hace muchos años. En que en enero tengamos este evento, que luego en febrero, como es el caso de este año, tenemos otro evento de natación que es infantil, con lo cual significará una influencia tremenda de padres y mayores que van a acompañar a estos niños. Luego en marzo tenemos otro de natación. Todo esto ha ayudado tremendamente a que los hoteles de la ciudad lleguen a tener, a decir por fin que no tenemos una temporada baja, ¿no? O impacto destas iniciativas que atraen milleiros de persoas á cidade hai que sumar o auxe do Camiño de Santiago, unha das principais bases de ocupación hoteleira entre marzo e novembro. Empieza en marzo y termina en noviembre. Eso es una fuerza que es continua y que no lo piden en el año. Eso se pide con mucha antelación. Yo estoy trabajando particularmente con año 27 y 28 para eventos de peregrinos, porque son agencias o empresas exclusivas que les ayudan desde el momento en que salen desde su casa hasta el equipaje, a todos estos son peregrinos organizados con un cierto nivel económico. O alcalde non agochou a súa satisfacción ante esta valoración da Asociación de Hoteleiros da cidade. Asegurou que non ter tempada baixa é un dos obxectivos aos que aspiran os concellos. Aspiramos a que o turismo sea un turismo en fin, que teña que ver con a familia, cultural, desestacionalizado, etc. ¿no? E a frase esa que dixo de que xa non hai temporada baixa, hombre, é moito, aspiramos a que non haxa temporada baixa, ¿no? Pero bueno, que digades eso a mí me enche de satisfacción. A Deputación de Pontevedra pechou hoxe a súa colaboración cos Premios Feroz que se celebran mañá na cidade. A Administración Provincial aprobou na Xunta de Goberno un convenio de colaboración co Concello de Pontevedra para apoiar a celebración neste evento. Son case 600.000 euros, dos que as arcas municipais achegan 300.000 e as municipais 268.000, que se destinarán a actuacións culturais e de promoción enmarcadas na celebración dos Feroz. Ademais, na Xunta de Goberno provincial de hoxe, o executivo de Luis López confirmou un investimento de 500.000 euros no Príncipe Felipe. Os cartos destinaránse a reforma do Centro de Transformación, Cadro Xeral de Baixa Tensión e Grupo Electróxeno do centro. Novamente, este goberno provincial demostra o seu firme compromiso coa cidade de Pontevedra, co seu desenvolvemento, ca súa promoción e con espallar unha oferta cultural de calidade. Meaño conta cunha bolsa de aparcadoiro nova en pleno centro do municipio. O Concello mercou un antigo viñedo que transformou nun espazo estratéxico para estacionar os vehículos, próximo a equipamentos como a Casa Consistorial, o Centro de Saúde ou o Colexo As Covas. O goberno local calcula que pode acoller ao redor de 60 vehículos. O Concello de Meaño vén de poñer solución a un déficit histórico do municipio, a falta de aparcadoiro no centro da vila. O goberno local pechou a adquisición dunha parcela de 1.700 metros cadrados. O centro de Meaño tiña un déficit de aparcamento. Chegamos a un acordo con os propietarios e aquí no centro, no núcleo, nun punto estratégico, no centro de Meaño, adquirimos unha parcela, formalizamos o contrato de compra hai un mes aproximadamente, son 1.700 metros, no que se pode habilitar aparcamento para uns 60 vehículos aproximadamente. Hai máis de 7 meses que o
goberno local comezou os trámites. A parcela era un antigo viñedo, polo que precisou dunha actuación previa para habilitar o espazo como aparcadoiro. En principio é quitar o viñedo, os dereitos de plantación os propietarios vanos a adquirir para outras parcelas que son da súa propiedade e empezamos a desbrozar e a condicionar. En un futuro pois tendremos que pavimentalo. Aínda que sen pavimentar, o espazo xa se pode empregar para aparcar nesta zona de Meaño, rodeada de numerosos servizos. Esta rúa, que está colindando coa rúa Herminio Fariña, é unha rúa de moita densidade de usuarios. Polo acceso que teñen, como había comentado anteriormente, o acceso une o centro de Meaño co centro de centros sociais maiores, centro médico, o colexio, o pabellón, etc. Entón, ten moita densidade e necesitamos unha zona de aparcamiento. Precisamente hai unhas semanas o Concello daba por rematada a actuación de humanización e ampliación da rúa Herminia Fariña, mellorando o servizo e dando unha nova imaxe a todo este espazo. Con Galsa a venda a xudicar a empresa Espina e Delfín a construción e posta en marcha da súa nova depuradora. A EDAR terá capacidade para tratar ata 1000 metros cúbicos de auga ao día e optimizará a xestión das augas residuais minimizando interferencias coa actividade produtiva durante a súa execución e posta en marcha. O obxectivo é adecuar as instalacións ao incremento da capacidade produtiva dos últimos anos, favorecendo procesos máis eficientes e respectuosos co medio ambiente. Con esta nova infraestrutura, con Galsa reforza a súa aposta coa sostibilidade industrial, avanzando cara a un modelo responsable no que se enmarca tamén o proxecto de ampliación do complexo industrial emprazado no polígono da Tomada. Voltamos de contado, non marchen. Galicia presentou esta mañá en Fitur a súa proposta turística. Este ano baixo o marchamo de Galicia Calidade. Na súa presentación oficial, o titular do Goberno Autonómico Alfonso Rueda incidiu no enorme potencial da nosa comunidade, que ano tras ano se ve como un destino atractivo e cada vez máis recoñecido. Nun acto conducido pola xornalista Patricia Pardo, no que se contou tamén co director Oliver Laxe, de máxima actualidade tras a súa dobre nominación aos Óscar, e a comunicadora Carolina Iglesias, Galicia presentou hoxe en Fitur a súa campaña turística Galicia Calidade, Marchamo de Excelencia, un lema recuperado, revitalizado e redefinido novamente como marca de país. O dices Galicia e te contestan con calidade. Eso non le pasa a casi ninguna otra zona de España. Ese cariño con la que la gente lo dice, ese convencimiento, efectivamente, no hace falta más que repetir algo que la gente ya sabe. Y es lo que venimos a hacer. Y Galicia Calidad, ya digo, por supuesto, es muchas cosas. Es el cariño que ponemos, el interés en hacer todo desde lo más pequeño a lo más grande. Es esas empresas punteras que tenemos en Galicia que trabajan en todo el mundo, que venden ropa, tecnología, pescan en todo el mundo y nos hacen sentirnos orgullosos. A veces no le damos la importancia que tienen. No acto, Rueda animou a visitar Galicia e coñecer de primeira man todas as súas excelencias. Nun ano, ademais, que agarda sexa espectacular en canto a número de turistas. Un año en el que vamos a seguir creciendo con sentidiño, sin obsesionarnos con el número. Insisto, queriendo que venga todo el mundo, pero sin obsesionarnos con el número. Queriendo calidad, que la gente disfrute, que nos conozca durante todo el año, que conozca lugares que todavía están por descubrir. Eso es lo que venimos a hacer a Fitur, eso es lo que estáis haciendo todos los que habéis tenido algún tipo de presentación, y eso va a ser un éxito colectivo. Esa Galicia Calidade que tiene que verse todos los días. Galicia estivo hoxe ademais de Noraboa, xa que o seu pabillón foi premiado tamén como a mellor stand de comunidades autónomas. A Ría da Estrela afianza en Fitur o seu posicionamento como destino da náutica recreativa. Aproveitou a súa presenza na feira para presentar dúas novas peregrinacións marítimas. A sexta edición da ruta Rías Baixas Camiño da Ría de Muros Noia, que este ano terá como novidade unha etapa previa en Oporto e outra máis vinculada á modalidade histórica da Vía Querinísima. A Ría da Estrela presentou en Fitur a súa oferta turística para 2026. Como acontecera xa nas últimas edicións, a súa estrategia basease en achegar ao mar a Compostela, consolidando a opción do Camiño da Ría de Muros Noia como a única forma efectiva, comercializable e histórica de peregrinar a Santiago por mar, rememorando as travesías que seguiron milleiros de peregrinos dende hai séculos.
A entidade aproveitou a súa presenza en Madrid para dar a coñecer dúas novas rutas que se sumarán á súa oferta turística. A sexta edición da ruta Rías Baixas camiño da ría de Murosnoia, que se verá ampliada tamén a Portugal, e a segunda a ruta da Vía Querinísima. Apostar por unha cousa nova, non? Bueno, pois o camiño, pois o francés, o inglés, o portugués, e eu creo que faltaba pois ese camiño por mar, non? E creo que yo estamos ofrecendo a tanto os tránsitos que veñen da zona sur como os tránsitos que poden vir da zona norte, e creo que é un proxecto moi bonito. E aparte que está incluso moi ben acollido pola prensa internacional, vale, de un produto novo. E están continuamente preguntándonos, informándonos, estamos salindo en moitas revistas e a verdad que estamos moi contentos. Precisamente na presentación en Fitur, Ría da Estrela contou coa presenza de Roberto Ciambetti, presidente da Asociación Vía Querinísima, que empuxo en valor a importancia desta ruta. Un viaje de 1431, escrito en un diario que se ha conservado y que es un diario que hoy miles de peregrinos y de viajeros repercorren aquellas rutas que se hicieron en aquel momento. Y estamos hablando de 13 países que en el conjunto quieren valorizar esta ruta, y sobre todo estamos hablando de una unión entre Véneto y Galicia que van a hacer con la Vía Querinísima algo muy importante a nivel europeo. Na presentación tomaron parte tamén representantes dos concellos que integran a Ría da Estrela e a Asociación de Concellos do Camiño da Ría de Murosnoia, así como responsables do Real Club Náutico de Portosín e do Monterreal Club de Yates de Bayona, como organizadores da sexta ruta Rías Baixas Camiño da Ría de Murosnoia. Para nosotros fue una primera ruta hace 6 años, que fue una prueba con el Náutico de Portosín como compañero. Fue toda una prueba, ha sido un éxito durante estos 5 últimos años y esperamos que esta sexta sea lo mismo. Al final es una ruta donde incentivamos a la gente a hacer el camino de Santiago por mar llegando a Muros, incentivar que otros clubs hagan lo mismo que nosotros. No solo nosotros tenemos que hacerlo, sino que creo que otros clubs de toda Galicia pueden hacer exactamente lo mismo, y es una manera de potenciar el turismo náutico, tanto nacional como internacional. Para el Real Club Náutico de Portosín es importante porque aúna mucho la cultura nuestra de club que queremos proponer, que queremos exportar también a otros sitios y que nos vengan a conocer. Tenemos una serie de servicios y un entorno privilegiado que es una pena que la gente no se acerque. Y uniendo valor, uniendo espiritualidad con deporte, con muchas cosas y con familia, yo creo que conseguimos un producto muy interesante que nos haga poner en el mapa. E o turismo slow centrou o paso da mancomunidade do Salnés por Fitur. A comarca presentouse como un destino no que poder escapar da rutina e desconectar. Dende o organismo comarcal explican que este produto turístico permite ao visitante mergullarse con calma nas orixes de todo o que ofrece o Salnés. Nun mundo no que todo vai ás presas, o Salnés propón en Fitur vivir a comarca con calma. A mancomunidade presentouse na feira de turismo como un destino slow. Aquelas persoas que teñen unhas asentas moi complicadas, que lle costa moitísimo poder desconectar do seu traballo, e que nós na nosa comarca temos un lugar ideal para poder combinar esas dúas cousas, para poder traballar pero a outro ritmo. Realmente o concepto slow, é dicir, con calma, con lentitude, pero ese sistema de traballo o que permite, o que se demanda hoxe en día, é unha reflexión, é dicir, poder traballar con unha capacidade de reflexión superior e poder tomar decisións estratégicas de forma moito máis eficaz. Experiencias con calma e que permiten ao visitante mergullarse nas orixes do destino. Un turismo para que a xente coñeza desde un inicio que é todo o que chega a un prato, por exemplo, que veña a disfrute das experiencias desde que se recolle no mar ou na terra ese produto que van a disfrutar no prato, e eso, que sea un turismo con calma, un turismo pausado, un turismo para crear ambiente, nos coñezan
a toda a xente da comarca. Dentro da presentación das experiencias Slow no Salnés proxectáronse 2 vídeos que convidan ao visitante a descubrir a comarca sen presa, se a lume lento. Na campaña tamén se fai fincapé no Slow Business, dirixida a aqueles visitantes que non poden desatender as súas obrigas laborais, pero que queren desconectar. Empezamos prácticamente de cero e o que buscamos é que ese turista que a día de hoxe pois en materia laboral pois se xenera unha tensión e a veces os tempos pois nunca coinciden, pois o que buscamos é que ese turista poida disfrutar nesta comarca con todos os servicios óptimos precisamente para disfrutar do ocio, para disfrutar do tempo libre e ao mesmo tempo para poder traballar. A Mancomunidade está a traballar neste produto pensando xa no máis inmediato, pero con vocación de futuro, entendendo como unha ferramenta desestacionalizadora. Somos unha comarca que precisamente o que buscamos é a desestacionalización. É certo que nos meses de julio e agosto hai un número de turistas moi importante, posiblemente esteamos nun dos picos máis altos, pero o que buscamos agora precisamente é a desestacionalización. Alargar ao longo do ano, dos distintos meses do ano, pois que o turista visitante se poida acercar. No acto en Fitur estiveron representados os 9 concellos da comarca coa presenza de prácticamente todos os alcaldes, así como distintos concelleiros. Contou tamén coa presenza do presidente da Deputación de Pontevedra, Luis López. Logo desa presentación en Fitur, a Mancomunidade do Salnés volveu a organizar un encontro con representantes do tecido empresarial chinés en España. O acto tivo lugar nun restaurante do centro de Madrid, no que estiveron presentes alcaldes e concelleiros de toda a comarca. O empresariado da China fala dunha relación de amizade co Salnés, coa vista posta en sectores económicos estratéxicos, como o turismo, a conserva ou o viño. Destacan os avances conseguidos no último ano para estreitar os lazos. Consideramos íntimos amigos y por la amistad de las dos partes. Hoy otra que encontramos en Madrid es un puente de amistad, lo que queremos construir conjuntamente. Y espero que tengan muchos más amigos chinos que pueden disfrutar en Galicia sobre frescura y calidez de la gente de la costa gallega. Porque nosotros estamos haciendo un labor como puente. En este último ano, 2025, profundizamos pois un pouco máis esa relación e a verdade é que entendemos que unha comarca como é a comarca do Salnés que aposta polo mercado internacional, queremos internacionalizar e que o turista do exterior pois veña a comarca do Salnés, entendemos que o mercado chino pode ser un deses mercados pois moi interesantes, non? Por lo tanto, esta relación, aparte co presidente da Federación de Comercio e Industria de China en España, pois nos está abrindo precisamente moitas portas. E Sanxenxo, como xa é habitual, volveu vivir unha noite de éxitos na gala dos premios que de calidade, evento paralelo a Fitur. No acto, o Concello recolleu o S de Sostibilidade para a praia de Silgar, recoñecemento que se suma aos outros que es de calidade doutras 16 areais do municipio. A Noite Q xa é unha tradición sempre o jueves de Fitur, donde recollemos este ano a ese de sostenibilidade da praia de Silgar, a parte que temos 16 Qs no resto das nosas praias e tamén pois a parte privada somos o concello, creo que de España, que máis Q de calidad ten pois nos nosos hotéis. Tamén quería agradecer pois ao sector, a parte privada, a presencia en Fitur tamén para axudar e promocionar o noso destino tamén, porque creemos que a colaboración pública é esencial e creo que é o éxito de Sanxenxo. O Camiño de Santiago tamén estivo moi presente en Fitur, coa vista posta no Xacobeo 2027. Na feira de turismo, o turoperador Pilgrim conta cun stand propio no que presenta a súa oferta de servizos para vivir unha experiencia completa ao redor do Camiño. A empresa ofrece distintas alternativas para unha viaxe a medida. Conta con máis de 7.500 provedores de servizos, destacando os relacionados co enoturismo e os de loxística, que fan a experiencia máis cómoda o camiñante. A actividade frenética no stand do turoperador Pilgrim en Fitur. A axencia celebra o seu 10º aniversario convertida nun referente do turismo vinculado ao camiño. Pilgrim é un turoperador especializado no Camiño Santiago. Tratamos de vincular moito o Camiño Santiago ao enoturismo e gastroturismo para facer unha experiencia máis completa e diferenciadora ao que poden ser outro tipo de ofertas.
e estamos especializados sobre todo en diseñar programas de viaxe completamente a medida. Pilgrim ofrece un amplo abano de servizos que enriquecen a viaxe convertendo nunha experiencia única para o camiñante. Utilizamos un pouco o Camiño de Santiago como eixe vertebral para sobre eso construir experiencias que o vinculen sobre outras propostas de valor maravillosas que temos no norte de España e sobre todo en Galicia, como poden ser a gastronomía, o mundo dos viños, o turismo cultural, patrimonial, etc. Para iso, esta axencia apóiase en máis de 7.500 proveedores repartidos por toda a península. Os que máis cabe destacar que gustan moito o noso cliente, sobre todo internacional, que a maior parte do noso cliente, son aqueles relacionados co mundo do viño, catas específicas, maridaxes e demais. Estes servicios que apuntan moito máis a parte logística, non? De facer o camiño máis cómodo, pois desde recollidas en aeroportos e levar ao punto de inicio, guías acompañantes durante as etapas, as diferentes etapas, tamén o típico que se coñece como coche escoba, non? O poder acompañar a un grupo e levarlles a equipaxe, unha gama moi amplia de bicicletas de alquiler, máis de 200 referencias de bicicletas de alquiler para a xente que fai o camiño en bicicleta. Pilgrim participa en Fitur con stand propio por 8º ano consecutivo. A feira de turismo supón para esta axencia xerar volume de negocio e reforzar a súa posición no sector. Facemos un balance sempre positivo porque como reflexionamos habitualmente, hai unhas métricas máis facilmente medibles, non? Que é o volumen de negocio que xeras directamente aquí, firmando novos contratos con proveedores, firmando novas colaboracións con partners de axencias estranxeiras que nos compran o camiño para vender en orixe, pero despois hai un intangible que é o facer marca, de que a xente te coñece, que te lembra, que te posicionas en ese shortlist que din os yankees de marcas reconocidas a hora de reservar unha viaxe. A empresa encara os vindeiros meses co reto do Xacobeo 2027, un acontecemento que agardan con moitas ganas e no que se prevé unha afluencia de peregrinos histórica. Xa dende a casa, a Deputación de Pontevedra fixo balance do seu paso pola Feira Internacional de Turismo de Madrid. Luís López destacou a importancia de promocionar todos os recunchos da provincia en Fitur, co obxectivo de facilitar a captación de novos fluxos turísticos e de establecer contactos con operadores de outros países. Asegurou que unha vez máis as Rías Baixas chamou a atención do público. As miradas do turismo volveron a estar outra vez cara ás Rías Baixas, e a presenza nosa en Fitur, a presenza de Rías Baixas, sírvenos para confirmar que imos polo bo camiño, que as Rías Baixas teñen marxe para medrar, facendo de xeito sostible e seguindo apoiándose e impulsando a descentralización e desestacionalización, e que o deporte é un trampolín ideal para avanzar como provincia e para avanzar neso que buscamos, a calidade, a sostenibilidade e tamén a internacionalización. Dous estudantes do Centro de Formación Profesional Divino Maestro da Pobra participarán no programa Erasmus Pro. Realizarán prácticas en empresas da rexión insular de Madeira en Portugal durante 4 meses. Adrián e Laura afrontan os últimos preparativos para vivir a súa primeira experiencia internacional. O domingo partirán cara a Madeira no marco do programa Erasmus Pro, do que beneficiario o Centro de Formación Profesional Divino Maestro da Pobra. Aínda que xa é a terceira vez que o centro pobrense participa nos programas de intercambio europeo, este ano marcará un fito importante, posto que participan alumnos titulados que obtiveron os certificados profesionais de grao C e se atopaban en situación de desemprego. E este ano é a primeira vez que pedimos para titulados. Entonces van a ir estes dous rapaces a Madeira a traballar durante 4 meses becaos por Erasmus e despois a partir do ano que ven xa temos concedida a acreditación, xa esperamos seguir na mesma liña porque o centro traballa tanto con formación profesional de grado D que é o de sempre, ciclos, básica e traballamos moito tamén co grado C, que son os certificados de profesionalidade. Entonces tamén queremos dar un empurrón para o tema Erasmus, que eles tamén teñen as mesmas ventaxes que os de FP de grado D.
A estadía durará 4 meses nos que realizarán prácticas en empresas vinculadas coas súas ramas, xestión de recursos humanos e operacións auxiliares administrativas. Entonces la duración está prevista que sea esos 4 meses, con lo cual pues ellos van a llegar allí, van a tener, digamos, se les va a recibir, van a tener, digamos, un periodo de adaptación, pero luego lo que van prácticamente es inmediatamente a incorporarse a una empresa de la localidad a la que se van a desplazar y en ella, pues bueno, van a trabajar, desempeñar las funciones un poquito que le encomienden dentro de la empresa. Adrián e Laura ven nesta experiencia non só unha oportunidade laboral, senón tamén unha achega a outro país cunha lingua e cultura diferentes, da que poderán empaparse ao longo dos próximos 4 meses. Afronta como unha experiencia única porque só se vai vivir unha vez na vida e espero que me axude a encontrar traballo do meu vivir nun país lejano, sin teus pais, ni nadie, vai ser un pouco complicado, pero espero vivilo o mellor posible e aprender un idioma novo. Pues, bueno, a nivel personal, pues lo que se puede esperar, ¿no?, de una experiencia de estas, que visitar el país, un país diferente, al final estás solo, sin tu familia, es otro modo así como de aprender también. Y a nivel profesional, pues también aprendes un trabajo en el extranjero, practicas con otro idioma, lo aprendes. A Deputación da Coruña destina case medio millón de euros a financiar 25 servizos de normalización lingüísticos municipais. Na resolución da concesión das axudas dirixidas a concellos e outras entidades locais figuran varios municipios do Barbanza, como Boiro, Ribeira, Outes ou Muros. Percibirán subvencións de entre 18.000 e 20.000 euros destinadas a reforzar o uso do galego tanto no ámbito administrativo como social, mediante a contratación anual de persoal técnico a jornada completa. A deputada provincial responsable desta área, Sol Agra, destacou o esforzo inversor desta deputación que segue a aposta polo mantemento e mellora das políticas de normalización lingüística no eido local. O tempo frío e chuvioso está a animar esta tempada de rebaixas. Prendas de abrigo ou calzado son os artigos máis buscados e nos que os clientes poden obter importantes descontos. A irrupción das grandes superficies con descontos prácticamente todo o ano e a liberalización das rebaixas que xa non están estritamente suxeitas a períodos concretos fixo quedar atrás a febre con que antigamente se agardaba o inicio da campaña. Aínda así, este ano a tempada de inverno arrancou con forza, grazas en boa medida ao mal tempo. E as rebaixas, pois prevese que tamén sempre hai a típica xente que está esperando a eses días para mercar pois prendas de abrigo, sobre todo estes días que fai frío, e son as que suben de precio pois para aproveitar eses descontos que poñemos as tendas neste período. Prevese que, bueno, que sí que haxa afluencia de xente, así. Si é verdad que estes primeiros días pois toca cambios de Nadal que os Reis Magos non acertaron, pero bueno, eu creo que está axudando moito o tempo tamén, está facendo moito frío e a xente pois entre calzado e sobre todo prendas de abrigo está aproveitando eses descontos que hai. No comercio local, cada vez son máis os establecementos que optan por comezar máis tarde co período de rebaixas, empuxados tamén polas marcas. No meu caso, como comerciante, eu espero uns días máis a poñer as rebaixas, e si é verdad que hai, como quen di, pois descontos todo o ano, agora si é verdad que non están reguladas, e a xente pois vai en función da súa necesidade, creo que poñendo os descontos. Eu sempre fun dos que dixen hai moitos anos que as rebaixas de inverno, agora acaba de empezar o inverno, deberían de esperar un pouquiño máis. Eu estou intentando facer, depende do nivel de presión que teña cas facturas, porque, bueno, as marcas tamén nos están facendo, están nos mandando a roupa pois cada vez un pouco máis tarde ou en varias tandadas. Ata aquí chegou a edición de hoxe das Novas do Día. A actualidade volve a Canal Rías Baixas o luns. Que pasen unha feliz fin de semana.